O Consello da Xunta vén de autorizar a asinatura do convenio de colaboración entre Portos de Galicia e o Concello de Porto do Son para acometer a remodelación integral do bordo portuario. Trátase dunha actuación encamiñada a potenciar o carácter portuario e a integración entre o Porto e a vila. Así acometerase a repavimentación da zona portuaria, unha superficie duns 26.000 metros cadrados e a construción dun edificio de usos náuticos de 440 metros útiles. Ampliarase o espazo de uso peonil próximo ás vivendas, dende a zona do cruceiro onde se creará un miradoiro. A urbanización desenvolverase como plataforma única, mantendo a vía rodada a pavimentación xeral dos espazos peonís en formigón, mentres que as lousas de granito instalaránse en espazos relevantes ou na prolongación das rúas do interior do núcleo cara ao mar, chegando a adentrarse nel coa construción de pequenas gradas e balcóns sobre as rochas. Na zona de Barranqueira, o proxecto contempla unha praza de granito, onde se instalará unha fonte, e a altura da Praza de España, no interior do núcleo, definirase unha estrutura de postes e vigas cruzadas en madeira que recordarán os secadoiros das redes. Un pouco máis adiante definiránse dúas grandes superficies, unha libre e outra arborizada, esta última prevista para usar como aparcadoiro. A conexión entre o paseo e o borde do porto farase a través de pequenas ramplas que o cruzan como prolongación das rúas. Portos de Galicia finalizou o proxecto técnico desta actuación e licitará a obra despois de asinar o convenio de colaboración co Concello. O prazo previsto para a súa execución é de 18 meses.